Era visto. A cisterna. Ala, carallo, mira o que di aquí. Queren investigar os amaños nos partidos de fútbol. Normal. Como que normal? Que dis, ignorante, que dis? Non digas barbaridades, por favor. Os amaños son a salsa do fútbol. O chimichurri da liga profesional. É de mentira, mira, un partido de fútbol sen amaños sería, eu que sei, sería como un partido de waterpolo ou de xadrez. Cuestión de sorte. Que foi iso? Para mí non mires, para mí non mires. Os callos non me traballan menos estómago, pero desta vez eu non teño nada que ver. Buah! O váter botou un peido que caeu na expansiva que se me bota para fora. Xa che dixen que había que amañar esa cisterna, Moncho. A ver, familia, non nos precipitemos, Estamos falando da cisterna. Non é un chimpín que podes levar ao taller como se non fora outra cousa. A cisterna é un asunto serio. Si, é serio, e fai un ruido así que parece un monstro que ven da outra tumba para comer. Te fai... Bueno, carallo, bueno. Que a cisterna fai algo de ruido? Sí, é que é o normal. Pero daí a lanzarse de cabezas a unha reparación hai un mundo, Tan exagerados son así e todo. Aló, Kevin, xa marchou? Creo que está no baño. Ata aquí chegamos, Moncho. Agora mesmo chamas a un profesional e que nos amaña a cisterna. Que tan maniática é esa cisterna. A cisterna fai ruido. Pois deixa a cisterna que faga ruido, que peso están. Tamén facía ruido Beethoven e Luis Cobos. E mira. Ajá. Así que ti dis que non hai que chamar a ninguén, non? Claro, non hai que chamar a ninguén. Se papá Moncho di que non hai que chamar a ninguén, non se chama a ninguén, e punto. Ajá. Ramiro, hola, son Moncho. Moncho de Elvira, sí. Mira, tiñas que vir mirar a cisterna, coño, que a do váter. Que vai ter? Non ten nada, fai algo de ruido, eso sí. Como que 30 euros? 30 euros por vila ver, na máis. Reparación e pezas aparte. Claro. Pois sabe o que che digo, Ramiro? Sabe o que che digo? Insulteino ben insultado, que ainda quedei a justo, e despois colguei o teléfono. Que tan bandolera é a raza dos fontaneiros, Pirata do Caribe, me cago. Home, Moncho, o home leva facendo as súas necesidades desde a antigüidade, non? Supoño que sí. Pois daquela, a de voltas que lle ten que ter dado a humanidade ao tema da cisterna. Miles de voltas, que vos vou decir, ata chegar ao punto do X, ao mecanismo actual, que poderíamos decir que é acima da enxeñería técnica universal, entendedes? Para que carallo dis, Puscas? Unha cisterna é un depósito de agua que se enche que se valeira, punto. Ti falas por falar. Bah. Que tan arrogante eres? Ti crees que poderías entender o mecanismo dunha cisterna? Contéstoche como no sílabo. Sí. Ajá, pois mira, parece que foi Dios. Pois vas ir ver o turbo que lle metín eu á miña. Vas ali e dirme se un ten. Casto vaya. Vai, vaite. Vai picar este tío mío. Vai aí os ententes algo. E ti que? Non ten nada que decir? A que queres que diga? Eu o que necesito é alguén que me amañe a cisterna, non entrar en discusións estériles por teóricas. Non, bueno, tranquilo, xa sei por onde ves. Cando o peche pasou pola tua casa e botou un ollo a... Vai. Case mellor deixa estar que xa sei eu como acaban sempre as túas chapuzas domésticas. En catástrofe. ¡Oh! ¡Qué bárbaro! ¡Qué maravilla! Puscas, ao final vou ter que dar a razón. ¡Qué cantidad de variedade de chorros, Moncho! Ahora que? Catástrofe. Tes algo que decir? A ver... Pois dixen que ia ao Chino Yun e merquei unha maravilla, amigos. Chámase Ultraflux. Diz que é o último grito en cisternas domésticas de gama alta. O caralla que... Desmontei a outra antes de catarme que a nova viña cas instruccións en chinés. Bueno, a ver se con pouco de sorte a ninguén lle entran ganas de evacuar ata mañá. Era visto. Tiven que mexar na horta diante das galiñas, Moncho. Así que non me mintas, Que non, cariño, por favor.
Mira, vou che contar o que pasou. Eu chamei a Ramiro, non? O tipo veo, e cando estaba a piques de montar a cisterna, non o chaman por teléfono dicíndolle que estaba morrendo a sogra. Tamén vai a día para morrer. E a mí que me importa que lle morra a sogra? O primeiro é o primeiro. Mañá vou chamar. E voulle dicir 4 cousiñas. Non, eu estou completamente de acordo, pero mira, mellor chamo eu. Porque estes asuntos de fontanería e tubería e cousas así, eso é cousa de homes. Moi ben. Pero quero todo a mañá, antes da hora de comer de mañán. Elvira é moito de facer de corpo e a media mañá, así que non quedaba moito tempo. Tiña que buscar unha solución de emerxencia e xa. Puscas! Pusquiñas, Que tes, ó? tesme que facer o chave da cisterna. Por favor, é unha urxencia. Por si é urxente, vai probar a turbo de aí atrás, que é unha maravilla. Mete o turbo no cu, Lino, mete o turbo no cu. Necesito que me maña lá da casa. Puscas, por favor, veña. Oi, Moncho, non sei, despois do desprezo que me fixaste onte, teríamos moitas cousas das que falar, A empezar o prezo. Que prezo, home? Vasme cobrar? A mí? Home, Moncho, por favor, é logo. Si se trata dun traballo de fontanería, por definición, ten que ter un prezo desorbitado. Mira unha cousa, e se vas querer un turbo como o cae aquí instalado, aí xa te vas meter en cartos, aviso. Que non quero turbo ningún, Raikkonen. Cago en tal. Quero que me monte la cisterna que comprei no Chino Yun, na máis. Bueno, xa veremos. No, veremos, non hai nada que ver. Ti vas, monta la cisterna e listo, vale? E se queres cobrar, cobras e xa está, home. Amañamos un prezo, o que ti digas. Bueno, aí no prezo xa imos estando de acordo. Pero digo unha cousa, faime falta algo de líquido para... Bueno, por gastos e esas cousas. Para facer tempo e deixar traballar a Puscas, sobre todo, levei a Elvira a comer fora. Ao Liverpool, a mellor parrillada a este lado de Occidente. Oi, pensei que non chegaba, Non hai cousa mellor no mundo para o tránsito intestinal que o churrasco de porco. Estará amañada a cisterna, non? Amañadísima, lista e preparada. Díxome Ramiro que fixera un traballo fino. Vai, anda, vai. Toma. Ai, que ben. Teño expresa. Puscas, estará listo o chollo, non? Sí, vale, moi... Como que meteche na cisterna? O turbo. Que turbo, home? Pero en que quedamos? Dixenche que nada de turbo. Moncho! Ai, Moncho! Esta palanca que hai ao lado da cisterna. Non la toques, Elvira, non la toques! Era visto. Vou matar a Ramiro. Tranquila, aquí apenas se sentiu nada, Eu pensei que era outra cousa. Ademais, quedache moi ben o peiteado. Vou non matar! Ao final, deina convencido para que evitase o asasinato. Pero non foi fácil, Elvira instalouse no hostal Las Palmeras mentres duran as obras. Xa dixo Ramiro que menos de semana e media nada. Imposible. Me extraña, foi un destrozo criminal. Kevin e máis eu utilizamos a leira de atrás. O rapaz está tan contento que nin papel queremos, Eso nada. Fieitos, amigos, fieitos, cousa natural. Isto é limpeza e frescor natural. Moito ten que aprender o can ese descotes. Chamada da xente. Escate. Pero, don Anselmo, son 2 horiñas de nada. 2, o que dura un partido de fútbol. É para ir ver o meu rapaz a unha exhibición de judo. É un adianto de 100 euros para facerlle un regalo. Pareceche pouco. Pero vamos a ver, Moncho, ti onde pensas que estás? En Albania, na China comunista, en Corea do Norte. Vaite por aí. Que ilusión que lle ia facer a criatura. Mira, o rapaz é cinturón branco nuclear. Pero seguro que en 5 ou 6 anos o tipo ponse en cinturón branco amarelo, polo menos, Que me dis? Tratándose de algo así, déixame pensalo. A ver, 1, 2, 3. Non? Non, Moncho, non. Aténdeme. Isto non é unha AMG, vale? E dixe xa de la... Venga, vaite por aí. Que che parece o meu canario Caruso? É que vai parecer un canario normal e corrente. Ti porque és un ignorante, non entendes nada de canarios campións. Moncho, este é un semental do mellor que hai en toda Galicia. Xa se ve, xa. Costoume un capital, pero vai me facer gañar moitos cartos. Xa, se vostede o di. Bótate para atrás. Non lle tires o adento, que malo estresar. Moncho,
Este canario vale máis que a ti. Vale máis que 100 monchos. Que 1000 monchos. Voulle facer a lavativa, mamá. Non te chegues a él, Caruso, Caruso. Non lle cantes que este non aprecia. Non aprecia o arte. O bel canto. Así que vales máis que a min, Así, can ruso. Vai ver este. Non me quere dar un adianto de 100 euros e un par de horas? Pois vaimos ter que dar, home. Vaimos ter que dar. Se quere ver o canario, vaimos ter que dar. Como me chamo Moncho. Mira que é difícil isto de facer anónimos, 5 horas, veña palabriña de aquí, palabriña de lá para poñer paga 100 euros por rescate de canario. Isto ten que ser pa xente inteligentísima, con máster en anónimos. Caruso, Moncho, secuestraron ao pobre Caruso e pídenme 100 euros por él. Non me diga, ai, Dios mío, que desgracia. Moncho, ti puxo no último que viu con vida. Si per cando eu marchei, o tipo quedaba ali tan tranquilo, cantando, alegre. Don Anselmo non desconfiará de min, non? De ti non, Moncho, de ti non. Isto non é produto dunha mente tan simple, tan sincera como a túa que va. Isto é produto de mentes criminais, perversas, retorcidas, balcánicos. Teñen que ser balcánicos. Segurísimo. Seindo polas faltas de ortografía. É que esa xente xa se sabe, non hai un FP, non hai nada. Xuraría que ainda escoito os seus trinos. Eso é porque ten moi metido na cabeza don Anselmo. Pero, por favor, o que ten que facer é pagar e acabar con este asunto dunha vez. Non, Moncho, non. Teño pensado algo mellor. 500 euros ofrezo a quen me dé a pistas solventes para recuperar o meu Caruso. Carallo, pero se son moitos cartos. Vou ter que fazer unhas chamadiñas, Don Anselmo, logo non será mellor que lles dé aos cartos directamente. Esquecemos así o asunto. Disso nada. Queren guerra? Pois van a ter. Voulle preguntar a todo mundo. Moncho, ti vas buscar o canario? Vai do ti, Liniño, eu logo vou. Cala a boca, Joselito, non cantes por tu madre, Dios, 500 euros, amigos. Son moitos cartos para Lameiro, Anda todo Dios doente detrás do canario. Ata Chema do Babaló, que ten 106 anos, e dábano por morto esta mañá. Ergueuse o tipo e puxose a buscar ao canario. Aseguro que mañá os ánimos han de estar máis calmados. Eu xa rematei. Eu tamén. Aló, tanta presa? Imos buscar o canario de don Anselmo. Vos tamén? Home, eu me perdi ese diñeiro por nada, Pero ti hoxe non tiñas exhibición de judo, payaso. Papá, iso agora tanto me ten. Eu agora non quero gañar eses cartos. Eu que che ia facer un regalo. E que máis ten? Ata na miña propia casa, carallo. Empezou todo por querer facerlle un regalo a Kevin, e un par de horiñas de traballo de nada. E a Kevin dalle igual, Non, a cousa estáse poñendo fea de carallo. Estánche buscando todos, chiquitín, todos. Non sei que terás. Pelucho, mira, temos que quedar outra vez, Sí, home, sí, xa sei que buscamos por todos lados, pero temos que seguir buscando. Sí, temos que facelo, ainda que sexa o último que fagamos na vida. Temos que atopar esa pomba como a sexa. Como? Que é unha pega. Home, tanto ten, é un anfibio e non ten perda. Hai que buscar neste cuadrante, hai que peitear ben esta zona. Sí. Eu xa utilicei isto para interrogar a algún dos sospeitosos. E digo-vos que non sabía nada. Calame, Pusquiñas, por favor, anda batendo na xente por culpa do canario. Home, Moncho, eu prefiro denominalo interrogatorio duro. E xa che digo unha cosa, eu por esos cartos o que faga falta, Pero de onde ves estas horas, muller? Ai, de facer unha ronda a ver se atopábamos o canario de don Anselmo, home. Non podedes parar todos con eso. Non podemos. É o noso deber como cidadáns intentar buscar ese animaliño. Mira, xa tamén parece que estou escoitando o pobre animal. Eso será o teu inconsciente ou as tuas tripas. O Anselmo está xogando duro, sí, pero eu non vou quedar atrás. Deso nada. Non, deso nada. Esta vez
penso poñer na nota paja ou mato. Vale? Carallo que van ser outras 5 horas de anónimo, pero bueno. A ver, claro que non o quero matar, por favor, que é un chiquitín, pero é que teño que facer que reaccione, don Anselmo. Teño que facer que reaccione e vai reaccionar. Mamá, carta dos criminais que teñen a Caruso. Nunca me gustou ese canario. Iacho matar un día destes. Pero tes que facer ver os que o teñen e que paguen polo que fixeron. A ver, vou ver que din. A ver se piden algo. Oh, non! Non! Caruso! Caruso! Perfecto. Eu creo que isto xa rematou. Don Anselmo paja e acabouse. 1.000 euros! 1.000 euros ofrezo pola man sacrílega e asasina que fixo isto, que o saiba todo la beira! Agora mesmo vou buscar información. Eu vou ir ao meu xeito, vou pechar o bar, veña. Mas se ti nunca pechas o bar, payaso. O que, pero se atopo canario gaño máis cartos que aquí metido varios meses. Veña, veña! Ti non dixas nin chío, Nin chío, por favor. Como se entere que estamos aquí, levámosla clara. É moito, é moito. Os nenos que casi nin andan, os vellos do asilo, todos a buscar por ti. Isto xa foi lonxe demais. Lonxe demais. Demais que queda facer unha cousa. O único que un home sensato faría, algo lóxico. O normal. Ven comigo, Caruso, ven comigo. Os da choupana. Os da choupana tiñan ao pobre dono. É que son un xenio do mal se lle ocorre coller o corvo de don Anselmo. Canario. Que máis ten, mamá? Son todo mamíferos. E por riba tiño o alcalde ali, ao lado do concello. Ainda así, por riba con chulería, É que son do peor, Elvira, son do peor. Xa sabía eu que tiñan que estar os da choupana detrás de todo isto. Era visto, home. Sí, leveino a choupana. E non tiven que facer máis nada. O tradicional, e neste caso, bendito odio entre Lameira e Choupana, encargouse de facer o resto. Adiante, rapaces, por Lameiro, dignidade, honor! Veña, que xa non sea solo polo canario. Vamos alá, pegamos unhas malleiras e destrozamos media choupana. Eso, que paguen polo que fixeron. Pero non me explico como pudieron facer algo así, home. Ai, que son malos, niño, malos, como a carne do pescozo, malos, moi malos. Veña, vamos! A que tal se está montando aí fora, amigos? Mi madre querida. Ata están pensando entre eles os cascos azuis para pacificar. Xa sei que os da choupana non fixaron nada, pero non vou cargar eu soiño cas culpas. O home lameirense. Ola, amigos. Veño da recollida, esa leira xeitosa que teño, coñecedes, non? Fun tirar unha lavadora bella e xa de paso tirei con esas pedras que están así mal chantadas, que son dúas así e outra por riba. Esa que está dentro da mámoa. Un atraso, vai. Pero, a que non sabedes lo que atopei? Unha xoia, amigos. Ten pinta de ser moi primitivo, Ui, eu digo que polo menos debe ser da época dos homes das tabernas. Tanto. Tanto, ten que ser antiguísimo. Eso é de cando Lameiro e alrededores estaba poboado por homes que andaban en traxes de peles, andaban mallando a paus cos dinosaurios. Eso, polo menos, de antes de... non sei fecha, pero de antes do siglo XX, polo menos. A mí non sei, Puscas, non sei. Eu, pa min, que é máis da época dos celtas e deses todos, que de cando inventaron o lume, non sabes? Perdoa que che leva contraria, pero ese fósil ben se ve que é moito máis antiguísimo. Está moi claro. Non sei, non sei. Ti que dis, Lino, que ti tes estudios que fixaches un segundo debut, Dúas asignaturas de terceiro, Mais ao meu favor, a ver, ti como Chapón, que opinas? Non sei. Déxame aquí, déxame ver. E dis que atopaches dentro da mama vella? Sí, cando fun tirar pola noite. Fun pola noite porque non quero que se entere ninguén, non sabes? Fixache ben, porque como se che enteren os de patrimonio, olvídate. Non, é que canto máis o vino máis antigo me parece. Non sei se estaremos diante dun gran achade, bueno, mellor un gran acontecimento para a prehistoria de Galicia. Ves? Xa sabía eu que isto é unha maravilla. Isto hai no que levar en secreto, que non saiban os da universidade, nin os da xunta, que igual non lo quitan. O que? Eso non podemos permitir, mucho, porque isto é un oso dos nosos antepasados, é noso, é un oso noso, entendes? Sí, señor. Isto se hai que deixar a vida por el, deixa. Así se fala, Puscas. Mira ti como un oso vello podía sacar a Lameiro do atraso no que estaba sumido.
estábamos de sorte. Tiña que falar con don Anselmo. Ele é arqueólogo aficionado, sí. Gustalle fedellar nos castros, nos dolmens, nas mámoas e coller todo canto a topa. Hai quen di que esquilma. Pero a xente é moi amiga de falar e de mal meter. Oh, increíble. Isto é antigo, Moncho. Antiquísimo. Estamos de sorte, logo. Oh, isto reafirma a miña teoría evolutiva. Teoría que ninguén máis comparte dende logo, pero van ter que zagarse as súas palabras de desprezo. De que? Moncho, de que o home non procede de África tal como se pensaba. En que me baso para manter esta teoría, Moncho? En que o clima dese sitio, África, non é o máis axeitado pro desenrolo da civilización. Xa, normal, mire o Seimbol, que é sueco perdido. Isto é increíble. Moncho, estou plenamente convencido. Os primeiros homes proceden de Lameiro. Eu chamaría de o home lameirense. O home lameirense? Ata soa ben, é científico de todo. Moncho, eu xente mandar este oso a analizar que lle fagan a proba do carbono 14. Estou emocionado, síntome como os primeiros exploradores que entraron nas pirámides. Ala, carallo, sí, a ver, sí. Ian entrar os exploradores nas pirámides para que os levaran reducidos os extraterrestres, non? Anda, carallo, don Anselmo ten cada cousa. O que fixen foi mandar o oso á universidade para que o estuden, tipo CSI, e o analicen. Non se fala de outra cousa en todo o Lameiro. Anda carmucha que rabea. Me extraña. Diz que anda polas leiras delas mirando a ver se atopa algo histórico, pero que vai atopar ali osos dos familiares que son tan miserables que hasta os enterran nas leiras. Anda, carallo, mira, ti que nunca te gustou nada a recollida. Mira ti cantas alegrías nos vai traer. Foi na recollida onde atopaches o oso? Estaba ali. Atopei no ali. Nunha morea de pedras, non sabes, a mámoa. Ai, sí. Pois mira que casualidade, porque aí foi onde enterrei eu a Trotsky primeiro. Que te ben, porque a recollida chupa todo o canto que bote. Como? Enterraste ali o can? Sí, é que parecíame un sitio adecuado. A ver, que parecía unha tumba desta das antiguas, sabes, así que parece dos tempos de antes. Eso dixo, unha tumba antiga. Van ser as mámoas e os dolmens tumbas antigas, sí, home, sí. Se lle parece tamén as pirámides. Queríalle tanto a Trotsky primeiro que entrei no ali ata lle fixen unhas pinturas que o representan a él. As cousas que lle gustaban tamén me dibuxei a min. Todo eso así. Espera a ver, que se entera xente que mandaches a analizar o oso dun can. Tranquilo, papá, que non é un can calquera, que é Trotsky primeiro. Recorda que era un can que se deitaba cando lle dicía sí. Daba cha patiña cando lle dicía sí. Patiña! Que iso os científicos non o van a pasar por alto, Non, si xa é un alivio, xa quedo moito máis tranquilo. Val, malo será. A xente esquece rápido as cousas e non ten por que enterarse ninguén. Moncho, chegouche isto. É dos que analizaron o oso que enviaches. Trae pa aquí. Che, isto é algo que nos afecta a todos. Déxame ler. Estimado señor, recibimos un oso da súa propiedade, un suposto oso de gran valor arqueolóxico. Nunha primeira observación superficial comprobamos que, sen ningunha dúbida, trátase dun oso dun can. Can? Nos o antepasado é un can. Que vimos dos cans. É o que me faltaba por escoitar. Non me cala a boca. Igual vimos dos monos. Esta xente está mal da cabeza. Caraposcas que segue. Un can que non leva morto máis de 5 anos. Que era non é do tempo dos homes das tabernas. E tamén di que, por favor, don Anselmo non lles escriba máis con esa estúpida teoría evolutiva súa que xa recibiron máis de 30 cartas este ano. Ignorantes. Canta envexa. Esos seres un caclo que buscan perxudicarme. E pos si muove. Si, se move, o seu deixa quieto. A cousa é que non imos ser agora nin Altamiras, nin Atapuerca, nin tipos deses, entendes? Imos seguir na miseria de Lameiro. Logo digo unha cousa moi rara.
Non obstante, sentimos unha gran curiosidade polas fotos dos debuxos rupestres que enviou xunto ao oso do can. Creemos que poden ter un gran valor arqueolóxico. Como? Obviamente, trátanse de debuxos que pertencen a un período protohistórico. Só unha mente moi primitiva puido concebir eses debuxos atentamente. Que debuxos son eses? Gran valor arqueolóxico, mente primitiva. Era unha oportunidade que non había que deixar escapar. Mira unha cousiña, Kevin. Que pintaches ti na recollida? Pois pintei a Trotsky, pinteime a min, pintei as estrelas, donde vai estaré, nubes, o sol. Pintei os zapatos tamén, porque a Trotsky gustaballe moito mexer nos zapatos. Pois mira, vai tomar agora mesmo a recollida e fai máis pinturas desas. Sí, e que pinto? O que ti queiras, pero que sexan así como as que fixeches. Eso sí, que parezan antijas, Antigas así como de antes dos rumanos. Oh, moito antes, moito antes. Vale, e que pinto? Pois pinta eso, que che dé a gana todo. Outra vez a Trotsky, máis Trotskys, todo. Podo pintar o camión que atropelou a Trotsky? Tamén, podelo pintar, sí, señor. Eso, mira, ti pinta cousas así que pareza que son obra dun ser primitivo. E alá foi. E os investigadores seguiron interesándose moitísimo polos debuxos do noso Kevin. Estimado señor Don Moncho de Lameiro, recibimos con moito interese as novas fotos que nos enviaron. Enviámoslas a varios departamentos de prehistoria de Europa e todos creen que podemos estar diante dun gran descubrimento. Aventurámonos a pensar... Aquí ven un aventurámonos a pensar que o autor pode ser un ser que podemos catalogar casi como homínido. Atentamente... Como un homínido, Escoitaches, papá? Sempre dicías que eu non ia ser nada na vida, Case un homínido. Van a alucinar os meus colegas da clase. Veña, Kevin, que faz aquí? Vai pintar máis pinturas E desas. onde pinto? Onde sexa, en sitios que parezan antigos, en Hórreos, por exemplo. macho, tampouco é, non sei se nos estaremos pasando. Tanta razón, vale, pois en Hórreos que parezan moi vellos, os de ladrillo, non? Sí, e que pinto? Home, que somos nós para dicirche o que tens que pintar. Ti és o artista, eres casi un homínido, Kevin. Claro, podo pintar motos. Sí, pues sí, mira, se parece que teñen máis de 30.000 anos, pinta o que che dé a gana. Dinosaurios. Pinta dinosaurios que lle gustan moito aos científicos. Non, e se ves que tal tamén pinta algún platillo volante. Para atraer a esa xente que lle gusta cousa misteriosa. Guai. Vale, veña, hasta logo,